primero que quiero hacervos es felicitarvos, es decir, a todas estas rapazas, rapaces que vos sentades muy orgullosos de vuestro centro educativo y de educación pública. Eu admiro moito as mestras e os mestres que, ademais de cumplir coa súa profesión, son capaces de comprometerse máis aló para construir instrumentos de aprendizaxe que fagan que as nenas e os nenos teñan instrumento para convertirse en persoas con pensamento crítico, con pensamento propio, con capacidade para enfrontarse ás múltiples realidades que van a ter. Logo tamén quero facerlle un grande recoñecemento a Teresa Domínguez, que é unha gran pedagoga, que tivo unha fantástica idea, que foi realizar estes calendarios competenciais. É un calendario que apuesta por la igualdad, que apuesta por la actividad cultural, por la actividad profesional, por la forma de entender cada día del año con alguna acción, con alguna sugerencia, en una forma distinta y especial. O que se persigue é que aprendamos en todos os entornos donde nos desenvolvemos, con todas as experiencias que vivimos cada día, e que o fagamos como colectividade. Non hai nada máis fermoso que educar. Non hai nada máis fermoso que a educación, porque a través dela construímos sociedades mellores e estas nenas e estos nenos, estas rapazas, estes rapaces, dentro de nada van a ser os que dirixan o mundo. E a través deste calendario aprenderán competencias para ser líderes e lideresas dun mundo mellor. Que máis se pode pedir?